Ola chicos e chicas das escolas infantis de Teo, como imos? Estamos ben? Aún seguimos na casiña, pero por lo menos ahora xa podemos ir a dar un paseo. Eu creo que en uns poucos días a ver se podemos ir xa á escola. Mentres, vamos a facer un pequeno experimento. Vamos a pintar con xelo. Para iso necesitamos unha cubiteira, ves? Así, que seguro que tedes na casa, porque isto está nas neveras da vosa casiña. Unha xarra con auga, cores, que é colorante alimenticio. Que cor é este? Acordades vos? Este é cor verde. Este? Que cor é? A cor azul. Esta? Veña, que é moi fácil. A vermella. Esta que cor é? A amarela. Moi ben. Vamos a necesitar tamén papéis para pintar. Un pañuelo por se acaso mollamos, porque como vamos a andar con auga, a mellor mollamos a mesa ou as mans. Mira, unha cuchara para revolver, vale? Entonces, o primeiro que vamos a facer é botar unha pouquiña auga na cubiteira, con moito cuidadiño e pouquiña, para que non nos pase de un lado para outro, vale? Mira, eu vou botar estos tres, así. Casi me paso xa. E agora, aquí, outro pouco a auga, a cubiteira chea de auga, vamos a botarlle o colorante. Este que color era? Que cor era? A cor amarela. Vamos a botar un pouquiño. Ves? Moi ben. Vamos a facer outro de cor amarela, a ver. Este tamén amarelo. Moi ben. Outro máis. Este máis. Moi ben. E agora sabedes o que temos que facer? Coller a culler e remexer despaciño. Mira o que lle pasa a auga. Estase volvendo de cor. Que cor é? Amarela. Mira, esta tamén. Moi ben. Vamos a facer este tamén. Mirade, que ben, que ben, que ben. Ora, co pañuelo, secamos a coller. E ora que cor collemos? Cal queredes? Verde? Vale, pois verde, veña. Vamos a botar verde tamén así despaciño. Moi ben. Moi ben. E volvemos a remexer ca culler. Moi ben, despacio, moi despaciño. Mirade, que cor temos agora na auga? Que cor é esta? É cor verde, perfecto. Collemos a cor vermella e botámoslo. Moi ben, así. Facemos outro máis, veña, 3 como os outros. 1, 2, 3. Tapámoslo. E vamos a remexer. Con moito cuidado, con moito cuidado. Perfecto. Ves? Mirad o que temos xa. A cor amarela, a cor verde e a cor vermella. E que nos falta? A ver, que nos falta? Verde xa temos, amarela tamén, vermella tamén. Esta que cor era? Azul, moi bien, azul. Vamos a botar tamén aquí un pouquiño de azul. Así. E outro pouquiño de azul. E un pouquiño de azul. Moi ben. Agora vamos a volver a... Que había que hacer agora? Agora había que remexer. Moi ben remexido. Moi ben remexido. Perfecto. Moi ben. Sí, señor. Mirade, xa temos as 4 cores. Pero, sabes que estou pensando? Que podemos facer unha cor que nos gusta moito. O naranxa. Como se facía a cor naranxa? A cor naranxa había que facela. Vamos a ver, onde vamos a facer a cor naranxa? Mira, vamos a botar aquí un poquinho máis de auga, que non tiñamos. Vamos a facer a cor naranxa, veña. Mira, non temos a cor naranxa aquí, pero se collemos a cor amarela e botamos un pouco de cor amarela, a ver, perfecto. E collemos a cor vermella.
Ya nos queda pouquiña vermella. E ora, collemos a culler e remexemos. Mirade. Sale a cor naranja. Casi necesitábamos un poquinho máis de amarelo, porque está un poquinho vermello. Vamos a ver. A ver agora se nos sale un pouco mellor. Máis naranxiña. Bueno, eu creo que sí. Mira, xa temos todas as nosas cores. Ora o que temos que facer é coller a cubiteira e pedirlle axuda a mamá ou a papá ou un irmán maior para que nos axude a metelo no congelador durante 2 ou 3 horiñas. Cando pasen esas horas, vamos a collelo e despois vamos a pintar. Vale? Veña, vamos a pedir axuda a mamá e metémolo no congelador. Xa temos feitos os nosos xeos, fixadevos de colores, amarelo, verde, vermello, este que era naranja, e os azules. Ahora vamos a ter que quitalos da cubiteira. Vamos botar neste plato. A ver. Oh, mira, que ben caen. A ver, xa temos de todos os cores. Mira, ainda quedaron algúns sin caer. A ver. Vale. Vai pintando xa nos chegan. Mirade, mirade. Este é un xeo que só leva auga, non leva ningún color. E sabedes unha cousa, está moi frío. Se te deixa os dedos super fríos. Vamos a pintar? Pois veña, vamos a pintar. Vamos a limpiar as mans. De que cor pintamos primeiro? De color verde? Vamos a pintar de color verde. Collemos un xeo e no noso papel pintamos. Mirade. Mirade, estou facendo unha erva. Que os parece? A erva do campo, donde vamos a ir a xogar. Agora vamos a pintar o ceo. De cor azul, parece vos ben? Mirad o azul. Pintamos. Mirade. Que bien. E agora de amarelo vamos a pintar un sol. Así. Mirad, o amarelo casi nin se nota. Vichedes, o noso dibuixo ten un sol, o ceo e unha erva. E agora vos podes pintar o que queirades. Gustou vos a actividade? Espero que sí. Hasta pronto. Un bico.